todo preparado para dar comezo a prova máis emocionante do programa. Como emocionada está aí a nosa protagonista Carmiña, que hoxe pode sair deste plató levando todo un pedazo de bote. E se vos da casa tamén queredes vir aquí participar, coñecémonos, botamos un conto e quen sabes, hasta levades cartiños, xa sabedes, 618-388-087. Agardamos polas vosas mensaxes, igual que agardo eu, Carmiña, que marches daqui co que temos hoxe no bote, esos 30.400 euros. Aí os vemos. Unha fermosa cifra, xa verás tú como leves. Vaiches a petar o teléfono de mensaxes de xente en plan, ai Carmiña, que guapa te vin, ai a ver cando quedamos, a ver cando nos vemos. Sí, vas a seguro, amigos debaixo das pedras. Bueno, sería bo sinal, porque iso querería decir que nesta última proba acertaría as 5 preguntas. Se fai pleno, xa sabedes, marcharía co bote. Se non, por cada acerto recibirá 100 euros como premio. Unha pregunta por cada categoría. E hoxe as categorías son estas que vas ver. Xogamos con Begoña, Caamaño, Día, letras e galegas. 60 segundos para acertar estas 5 preguntas e, como sabes, 30.400 euros de premio. Imos, Carmiña. Vale. Veña, moita sorte. E tempo. Begoña, que cidade vasca ten como patroa a Virxe de Begoña? Ai, non sei. Vitoria. Non é correcto. Caamaño, que fada celta lle deu nome á derradeira novela de Begoña Caamaño? Que? Fada celta. Paso. Día, que significa o acrónimo dos supermercados Día. Ai, paso. Paramos o tempo e cando a cousa non sai de primeira, botamos o pé a terra e damoslle unha pensadiña. Vouche repetir as 3. Vale, Carmiña, mira, a primeira, a de Begoña, buscamos unha cidade vasca. Cidade vasca que ten como patroa a Virxe de Begoña. E sabemos que Vitoria non é. Así que vai pensando para futuras pasadas por aí. Caamaño, buscamos unha fada celta que lle deu nome á derradeira novela de Begoña Caamaño, homenaxada no Día das Nosas Letras. E logo, o acrónimo, que significa Día, esa D, ese I e ese A, que significa? Que 3 palabras están aí detrás. Temos máis de medio minuto por diante, 38 segundos, e coñeceremos agora as categorías de letras e de galegas. Preparada para continuar? Vamos. Veña, ben concentrada. E tempo. Letras, sistema telegráfico que utiliza un código no que cada letra lle corresponde unha combinación de puntos e liñas. Morse. Correcto. Galegas, de que país era Rómulo Gallegos, autor de clásicos da literatura hispanoamericana como Doña Bárbara? De que país? Sí. España non, claro. España. No, España non é correcto. Paramos o tempo, falta de 18 segundos. Esta última categoría, dixeches aí España, veremos ser o país do que procedía Rómulo Gallegos. Recordamos que buscamos un autor de clásicos da literatura hispanoamericana. Voltaremos logo a Begoña, buscando unha cidade vasca. Pensa que algo vas decir. En Caamaño temos esa fada celta, andamos a procura dela, que titulou esa derradeira novela de Begoña Caamaño, e pensa en que significa Día, ese D, ese I e esa A. Galegas era cal? Galegas é o que acabas de responstar. España, veremos se é o país do que Rómulo Gallegos procede. O país era. Pero recordaba che que era un autor de clásicos da literatura hispanoamericana. Vale. Pode ser de España ou pode ser de Hispanoamérica. Vale. Sabremos a continuación. Era o da fada, claro. Efectivamente. Vale. Preparada para que nos queda por diante? Vamos alá. 18 segundiños. Veña. Ánimo, Carmiña. E tempo non é correcto. Bilbao. Begoña. Bilbao. Bilbao é correcto. Caamaño. Paso. Ímonos a Día. Paso. Imos a Galegas. Argentina. Non é correcto. Caamaño. Non é correcto. Día. Paso. Galegas. Cuba. Non é Cuba. Paso. Caamaño. Paso. Día. Paso. Brasil. Paso, pero hasta que eu fale non pode pasar. Pasou o tempo. Pasou o tempo. Non pasa nada, estabas dicindo o nome da categoría, a partir de aí sí que poderías pasar. Non estuvemos tan longe, quedámonos a 3. Mira, en Caamaño era Morgana, a fada celta que titulaba esa última novela de Begoña Caamaño. Día significa distribuidora internacional de alimentación. É o país que buscabas, que andabas aí na Argentina, en Cuba, era Venezuela. Ese era o país de Rómulo Gallegos. Carinda, sí creo que estivo moi ben este minuto final. 2 acertos para Carmiña, 200 euros que leva aí para a súa casa, así que parabéns, ben xogado.
Graciñas por vir, foi un placer. A vos. E para os da casa, no próximo Atrápame 30.600 euros no bote. Como se está poñendo a cousa. Non falledes, Ata a festa!